Organiza Concello de Rianxo. Colaboran Neumáticos Soto. Incorporamos novos servizos, postes de recarga para vehículos eléctricos e lavandería. Ademais dos nosos servizos de sempre. Visítanos en Rianxo. Proafer, depuradora e cetaria de marisco vivo. Ameixas, bogavantes, navallas e mexillóns das nosas propias bateas. Venda ao público e online. Que tal, festeiros? Hoxe viñemos a Rianxo para celebrar unha das festas máis agardadas sen dúbida de toda a comarca do Barbanza, a Guadalupe. E como non iba a ser doutro xeito, nos asistimos á misa e á procesión da nosa Virxe Moreniña. Que viva Rianxo! Virxe de Guadalupe! A ver, que tal está indo este día de festa? Bueno, está ben, ademais o tempo axúdanos. A verdade é que sí, porque estes días atrás... Pois a xente está tan deseosa das festas que está amontonada. Sí. Que é a primeira vez na Guadalupe? Non, veño todos os anos. Sí, ademais aproveito todos os días. E vas... Hoxe vimos a misa e despois á tarde, pois á noite a festiña. Entonces non te perdes nada? Non me perdo nada. Que tal, que che parecen as festas da Guadalupe? As mellores, 2 aniños que levábamos sin elas, pero bueno, ahora toca disfrutalas. Polo que estuvemos falando por aí ca xente, eran unhas festas que a xente estaba esperando con moita ansia. Sí, a verdade é que nos custan moito, e bueno, 2 aniños aí e agora a dalo todo. A verdade é que temos un día estupendo, moitísima xente, a xente moi devota da Virxen, pero tamén das bandas, que é o que a non nos gusta, é verdade que un día fantástico. Vindes dende Teo, verdad? Vimos dende Teo, sí, xa esta banda era a suída desta festa, xa ten vido tocar aquí outras veces, pero xa levábamos como a 15 anos sin vir e a verdade que é unha gozada estar aquí. Ela é a primeira. A primeira vez nas festas de Rianxo? Sí. E que tal, que che está parecendo? Moi bonitas, gustame moito. Xa a primeira vez que viñen gustoume e se repetín ca miña filla. Pero de onde ves? Veña de Betanzos. De Betanzos? Entón xa é a segunda vez nestas festas. Sí. É que estivestes noutros días ou sempre viñestes o día da Guadalupe? Sempre vimos o día da Guadalupe. Un precioso día para cambiar. Sí, a verdade que estamos esperando a que sala a Virxen e acompañala, pois non vivimos aquí, é un honor. Pois de onde vindes? De Nova York. Ah, de Nova York, é que sodes daqui de Rianxo? Eu estou casada con ela e el si é pertenece a Rianxo. É a primeira vez que vindes a esta festa? No, que va. Criámonos con ela. A pedirlle un pouquiño de suerte para todos que nos fai falta. Gusta vos a Virxe da Guadalupe, imagino? Bueno, gustanos, querémola e o que sea, o que faga falta. Pido salud, se pode ser, e axuda para os meus fillos. Ese é o máis importante. O importante.
A ver, vexo que te puxestes guapísima para asistir aquí a este día. Ademais, non somos daqui, imagínate, viñamos de excursión. E de onde vin? Vimos da Sada, si, 2 autocares, e depois ainda viñan máis, pero da nosa excursión 2 autocares. E que tal, que te está parecendo esta festa? Preciosa, preciosa. Hai moitísima xente. Moita, moita, si. Vistes algunha vez a Virxe da Guadalupe? Home, vino na televisión, pero así en directo como hoxe non. Pois enseguidiña vais a ir da igrexa. Si, vamos a ver agora, vamos ir na procesión, a ver. Que ves, que a excursión tamén? Sí, me vir, é a primeira vez, pero bueno, me gusta. Entonces, estabas esperando con ganas este día que chegara? Exactamente. Parece que está acompañando o tempo. O tempo sí, a verdade é que sí. E demais mañá chove, Sí, pero o tempo portouse ben con este día, porque o tempo quería ver a Guadalupe saindo da iglesia. Eu digo que sí. Vese moitas caras de felicidade nesta festa que era moi agardada, de verdade. Sí, estábamos, a verdade, esperando polo día este, depois de 2 anos de pandemia, agradecese que se volva a ver este ambiente aquí en Rianxo. E aparte o tempo está acompañando tanto que fai sol como o mar, non? Que está todo moi calmiño. Fai calor, a verdade que está se queda chaqueta porque se asfixia, pero sí, a verdade que se agradece este tempo, esperemos que aguante, que, bueno, para mañá xa dá así un poquinho de chuvia de previsión, pero, bueno, esperemos que o resto da Guadalupe que acompañe o tempo e que se poida disfrutar. Como se chama este barco que ten a honra de poder traer a Guadalupe? O de Primo, o barco de Primo. Que leva moito tempo xa navegando? No, este barco é novo, é reciente, terá 1 ano se o ten, e foi o que se rogou a levar a Virgen este ano e concederonllo. E imagino que para vos é un orgullo poder traer aquí a Moreniña. Hombre, un orgullo moi grande, moi grande. Vos que sodes de toda a vida de aquí de Rianxo? Sí, nacidos en Rianxo, o único que non son de Rianxo é a miña cuñada que é de Boira e o meu marido que é de Lestrobe. Pero polo demais, aquí todos somos de Rianxo. É que a primeira vez que levades a Virxe? A Virxe de Guadalupe, sí. Está fermosísima, a verdade, quedou perfecta e atrás. Bonita, bonita no, porque non se contaba este tempo, entonces non se pudo coller ni moitas máis flores, ni nada, pero bueno. Pero bueno, o tempo, dende logo, que acompaña. Hombre, vaya se acompaña, gracias á Virxen de Guadalupe que nos axuda a pasar este día, é un día hermoso.
Vemos aquí a 4 rapazas, non sei se están saindo agora mesmo todas na cámara, penso que sí, moi guapas, moi arregladas, para disfrutar dun día como este, o Día da Guadalupe. Que vos está parecendo? Bueno, para nós é un día sempre especial. Bueno, un e moitos, porque son 8 días de festa e todos os días nos gusta. Nós somos así de ir a todos. E fixamos unha pretemporada no verán para estar preparados. Somos casi o Real Madrid. Estuvestedes quentando os motores e ahora estades aquí preparadísimas para disfrutar destes 8 diazos de festa. Claro que sí, claro que sí. A primeira vez neste barco? No. Nos solemos vir tamén todos os anos, porque como nos decimos tamén a Guadalupe é un estado de ánimo. Entón son 8 días nos que temos que estar moi arriba. É un día importante para todos de Rianxo e máis sobre todo para a xente de fora, que tamén ven con nós. Non podíamos nin pensar que coas previsións que había de chuvia ou de malas condicións meteorolóxicas quedaron eclipsadas e temos unha xornada fantástica. Para a procesión sí que pedíamos un pequeno paréntese e se está cumplindo. Entón, as 3 primeiras xornadas, desde o chupitazo inicial a xornada de onte e hoxe, están sendo fantásticas para poder desenvolver as actividades festivas. Dende logo, a xente participa masivamente nesta procesión dende que se sacou a moreniña da igrexa e ata aquí, ata os barcos. Sí, hoxe a verdade é que chamou un pouco a atención tamén, porque efectivamente parece como si eses 2 anos de espera acumulada pola Covid, hoxe decidíramos pois sumarnos todos e disfrutar da xornada e ir masivamente a roupar os barcos e as embarcacións. A verdade é que unha procesión por mar é fermosísima, é unha tradición desde logo pois espectacular e desde logo eu creo que a xente respalda masivamente pois que poidamos disfrutar así dentro da ría de Rianxo. Me gustaríame saber que lle pide o alcalde a Virxe da Guadalupe. Ben, eu pídolle que efectivamente haxa para todos máis prosperidade, máis xustiza social, máis saúde, que foron 2 anos moi complicados, e que haxa saúde para todos e que poidamos retornar e volvernos a ver daqui a un ano e disfrutar. E oxalá tamén en algún momento a Virxe de Axorei, que antes presidía Tanxil, poida volver ao seu emprazamento e acompañarnos tamén nun tal día como hoxe. Eu creo que o que máis lle pido pode ser isto, que a Virxe de Axorei volva ao seu emprazamento orixinario. Eu vexo-vos de maravilla aquí sentadiños nesta beira do bar. Vamos, de maravilla, vendo a procesión e co aire dando na cara, moi ben. A primeira vez nunha procesión marítima? Non, son de Rianxo. Entonces é a primeira vez que veño no barco da Virxe. Entonces é a primeira vez que ves o barco da Virxe. Pero bueno, que te están parecendo logo as festas de Rianxo, que estaban sendo moi agardadas despois de 2 anos sen elas? Bueno, será hora, ¿no? Creo eu. Pero sí, bueno, a Rianxo todo o mundo que veña. As mellores festas do mundo. Moi ben, e agora se podes decir que viva Rianxo. Cando diga 1, 2 e 3. Cantos anos levando o remo? Moitos anos. Home, esta xornada moi ben. As próximas xa veremos, pero estas están de maravilla. E que lle pides a Virxe da Guadalupe? Que lle pido? Sí. Pois ahora mismo o que máis lle pido é que non chova o día do feirón mariñeiro. Ese é o máis importante. Veñen chuvias estes días e o xoves que non chova. Esperemos que chova mañán e pasado e listo, nada máis. Pois a ver se respeta o feirón tamén. A ver, o feirón por suposto, ten que respetalo. Está tendo ben boa acollida esta festa? Sí, sempre, desde sempre. Eu penso que era moi esperada, como a todas, despois de 2 anos de parón. E, bueno, creo que está sendo moi agradable. Tivemos un moi bo día tamén. E, bueno, creo que vai ben. A min gustaríame saber que lle pide unha rianxeira a súa Virxe Moreniña. Pois, como sempre, salud. Home, que veña bo tempo, que teñamos saúde, que o pasemos ben nestas festas. Vos de onde vides? Nos vimos de Santiago de Compostela, somos a Asociación do Traxe Galego. Estades vos e tamén está a banda de Teo. Sí, está a banda de Teo tamén. Os veciños. Efectivamente, é que ao final isto é un pañuelo todo xunto.
Proafer, depuradora ecetaria de marisco vivo. Vendo ao público e online a particulares e hostalería. Ameixas, bogavantes, navallas e mexillóns das nosas propias bateas. Fai o teu pedido ao 693 40 6673. Desfruta do sabor das rías galegas cos produtos máis frescos. En Neumáticos Soto incorporamos novos servizos. En Taragoña contamos con postes de recarga para coches eléctricos e con lavandería para que teñas a túa roupa lista en 30 minutos. Os nosos servizos de sempre certificados coa ISO 9001 de calidade, mecánica, neumáticos, limpeza de tapicerías e lavados, e podes esperar polo teu coche ou roupa na nosa cafetería autoservizo. Neumáticos Soto en Taragoña e Porto de Rianxo. Se queres o mellor, xotes. Espectacular. Un espectáculo. Pois sí, Matilde, aquí seguimos, ahora no Feirón. Seguimos nas festas de Rianxo, sabes? Un ambiente, vamos, impresionante. Eu penso que aquí a xente tiña moitas ganas de festa, así que imos a ver un pouquiño que hai por aquí. Bueno, que tal son este ano as festas? Como estás vendo? Pois moi ben, a verdade, pois hai bastante xente, o tempo tamén nos acompañou e recuperar as vellas tradicións. Estuvo moi ben, moi bo día, pois en familia, en amigos, comendo por fora, bebendo e pasando ben. En eso consiste o feirón? En pasarlo ben, sobre todo. En pasarlo ben. Bueno, entonces levades todo o día, que tal? Como foi as ventas? Bueno, ben. Se facía falta algo así? Sí, claro, a xente ten moita gana de festa. E nós de que veñan. Bueno, ambiente, que tal? Como ves? O ambiente mellor que ningún ano, a xente tiña gana de festa e invitamos a todos que queiran vir a compartir isto con nós, porque realmente isto sin xente pois non sería nada. Porque vos tienes de aquí, de Rianxo, non? Eu son dunha parroquia de Asados, pero ao final é como se todos fóramos. Aquí todos somos un, non? É como cando xoga España, todos somos un. O feirón son levar 7 días bebendo e de repente vestirte no ano 1985. Non lle contes mentiras. Vestirte da época no que teus pais iban a traballar ao mar para darte de comer e permitirte estudiar. E nós vestímonos nesa época para beber e cantar aqueles cánticos de antes. Aí o tedes. E nós, os xóvenes, pois representamos aqueles época de nosos pais, de nosos avós, e disfrutámoslo a tope no 7º día de festa de Guadalupe.
estou super triste porque é o primeiro ano que non podo estar na Guadalupe inteira. A primeira vez na miña vida que non estou en toda a Guadalupe, incluso en pandemia, señor Pedro Sánchez, salín toda a puta Guadalupe, este ano non. Pero disfruto a tope como se fueran todos os días, non? Mañán disfruto que sábado que teño libre, pero sí, mañán a tope. Como ves esta festa hoxe? Bueno, esta feira non só levamos moitos anos a facela, e bueno, ben, para ser un día de semana, é unha feira que trae moita xente, todo, e ben. Porque ti que o que faz? Eu casi todo madeira, hai varias madeiras, hai olivo, hai alcornoque, e despois hai tamén algo en pino, hai varias madeiras. Ti traballas solo madeira? Sí, madeira solo, sí. Todo o que estou vendendo por aquí son produtos artesanales feitos por min no meu taller e a maioría deles pois son instrumentos de tradición popular pero de percusión tradicional. E que tal este ano? Como estás vendo as ventas? Bueno, ben, se van vendendo bastante ben. A xente parece que ten ganas de volver á normalidade despois de dous. Bueno, pois estou vendendo bisutería, joyería de flores naturales. Algúnas son da miña huerta e outras dos camiños, dos montes. Levo as secoas e ao estar secas, pois as encasuladas en resina. Bueno, moita ilusión de que volva e, bueno, a mí o que máis me gusta personalmente é esta parte porque se ve máis pois a unidade de todo o pueblo, non? E cantar todo o mundo e a verdade é que é moi bonito. Bueno, e agora a noite pois, bueno, a seguir de festa, non? Sí, claro, agora xa hai que aproveitar a recta final. Ahora cantamos a Rianxeira, cantamos o Pájaro Pinto, que é unha canción tradicional de Rianxo, é festa, é o que ves, todo festa. Isto é unha maravilla que só temos aquí en Rianxo. Este ambiente basado nos mariñeiros de antes é moi tradicional e a verdade é que funciona todos os anos, é maravilloso. Bueno, Miss María Herminia, como pasaste? Moi ben, genial. E ainda queda un pouco máis. Ainda queda toda a noite. Toda a noite? Vas a aguantar hasta mañá pola mañá? Sí, hombre, elo. Hasta que volva o sol? Sí, home, claro, elo. Para eso estamos. Había ganas de festa? Home, xa había uns aniños que estábamos sin nada. Que ten que vir todo o mundo aquí, porque é un pueblo espléndido, maravilloso. Bueno, a ver, que tal estamos pasando? Fatal, non? Home, no. Podes dicir pecados. Podes dicir o que queiras. De puta madre. De puta madre. Mañá tens que ir a confesarte, nada máis. Ai, sí. Claro. Por decir palabrotas. Se non Guadalupe... Eso lo sabía. Bueno, que tal estamos pasando? Moi ben. E agora, si grabastes isto que acaba de pasar maravilloso, a Rianxeira cantada aquí, depois o Pájaro Pinto, iso é precioso. E depois de 2 anos pasando como pasamos, isto é espectacular, espectacular. A xuventud sin poder salir ni nada, e agora, mira... Nosotros tampouco. Nos castijar. A juventud, a juventud. Exactamente. Tesoro. Esa vez, pasando ben, hai moita xente de Rianxo, conocémonos todos o día do feirón, todos... Bueno, unha maravilla. Invitamos a todo o mundo que veña a Rianxo, a Guadalupe de Rianxo. Encontrámonos aquí co alcalde tocando a gaita. A ver, contanos, como se vive? Hoxe toca ser unha persoa máis, de sempre me gustou o feirón desde que se puxo nas festas, e non fago senón participar como calqueira persoa. Son amante da gaita e gústame, e
e veño como calqueira persoa a disfrutar e a cantar a rianxeira. A xente disfruta, é sair á rúa, ter compañeirismo, ganas de pasalo ben, disfrutar do pobo, disfrutar da vila, tocar, sair a disfrutar cos veciños e veciñas é o que hai, non hai máis pretensión que esa. Estamos aquí no feirón e vemos aquí unha rapaza que está vestida de época de que época? De época que da mariñeira. Esta roupa é tua bisabuela, non? No. Esta faina miña nai toda, mira, todo traballado. Cada hora saía a darlle que vainica. Ti vendes a roupa? A do feirón. E toda a xente do feirón, moita dela... Ela compra, algunhas son en roupas azules, en roupas negras, de cuadros. A xente viste como lle apetece. E as mulleres por que van máis guapas? Sempre temos máis detalles, pois un chal, pois a falda, delantal, sempre hai máis. Seguimos aquí, no feirón, Fiandola. Contanos un poquinho, cal é a vosa música? Bueno, pois nada, levamos 26 anos, pero non é nada, facendo música galega e nada, é a primeira vez que vimos a Rianxo, de feito a tocar, estamos moi contentos de estar aquí, hai un ambientazo tremendo e imagino que se vai montar unha festa, pero das boas, non? Ademais vamos a compartir o escenario con 3 pesos e pan sen frón, é dicir, que teñen aquí unha noite pero moi especial. O ambiente é bestial, eu é a primeira vez que veño e é, bueno, maravilloso. Moitísima xente, non sei, é que non sei que podo pedir desta festa, porque realmente mola moitísimo. Aquí de Rianxo. De Rianxo, sí. Esta festa vivela, vamos, ben, non? Pois claro, esta Rianxo fai 2 anos que non a temos e hai que vivir a tope. E xa está, e o feirón é o mellor de todos. Pero bueno, que terminen as 2 primeiras partes da orquesta, despois deixamos ya a xuventude. Aí aguantamos hasta a última hora. A ver se aguantan os homes. Bueno, senón que vaya po coche a dormir e quedades vos a bailar. Nós temos máis aguante que eles cansanse máis pronto.
aparece unha rianxeira, descalciña pola area, aparece unha rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van, non te embarques rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van, non te embarques rianxeira, que te vas a Bueno, pues despois deste final tan emotivo, despedímonos das festas de Rianxo da semana grande, grande non, enorme, e po ano 15 días, aí dixeron, a ver que pasa. Bueno, se queredes que estemos na vosa festa, se sabedes o que tedes que facer, chama ao 986 710741 ou mandar unha mensaxe a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Eu despídome aquí, pero ainda vou botar un baile máis, así que nada, veña, vémonos! Organiza Concello de Rianxo. Colaboran Neumáticos Soto. Incorporamos novos servizos, postes de recarga para vehículos eléctricos e lavandería. Ademais dos nosos servizos de sempre, visítanos en Rianxo. Proafer, depuradora e cetaria de marisco vivo. Ameixas, bogavantes, navallas e mexillóns das nosas propias bateas. Venda ao público e online.